Que fale, señor fiscal, diga o que queira dicir. Acusamos a este meco de facernos moito mal durante toda a semana que precede o carnaval. Deu ordes, mandou absurdos e tamén puxo castigos cos alumnos desta escola, que son todos meus amigos. Acusamos con motivo a este meco tarambaina de obrigarnos a facer cada día unha parvada, ter unha capa, vir cos pelos tolos, vir en pixama, vestir de conto, que estamos fartos deses feitos. A este meco Ollomán debemos tamén culpar de levar unha semana queréndonos torturar. Sei que todos os presentes concordarán comigo en que estamos fartos del e máis de tantos castigos. Este meco pairaroco ten culpa de moitas cousas, como obrigarnos a todos de facer cousas ben tolas. Coa axuda dos merdeiros castigarnos duramente, xa que andan pola escola pintando a cara verde. Por todo isto e máis cousas debémolo condenar, e que serva de escarmento aos que o queiran imitar. E impoñamos ao acusado unha condena moi seria, para que serva de exemplo aos que gustan desta leira. Escoitado xa o señor fiscal, que fale agora quen defenda este paldán. Eu non podo xa calar. Digo que o meco non é tal. Non é malo ni mandón, como di o señor fiscal. Sí, fixo algunhas cousiñas sen intención ni maldade. Só quería divertirse no entroido cos rapaces. Non podemos condenalo por facer estas cousiñas, xa que o que el pretendía era provocar risiñas. Debemos, pois, ter en conta a súa boa intención e exculpalo dos delitos que citou a acusación. Se este ao Ollomán culpamos, deberíamos tamén acusar a outras persoas que non fan as cousas ben. Podo poñer mil exemplos, pero non quero... Perdón, ganas do directo. Seguimos? Pois igual tes que repetirnos un pouco porque non merecemos queimar a este peco. Non podemos condenalo por facer estas cousiñas, xa que o que el pretendía era provocar risiñas. Debemos, pois, ter en conta a súa boa intención, esculpalo dos delitos que citou a acusación. Se a este ao Ollomán culpamos, deberíamos tamén acusar a outras persoas que non fan as cousas ben. Podo poñer mil exemplos, pero non quero aburrir. Contarei só 3 ou 4 que poderemos seguir. Pensando sen buscar moito, podo acusar a Rebeca de mandar cantos e bailes cando a ela le peta. E xa postos a acusar, tamén acuso a Mercedes de mandar facer traballos sen ter en conta os deberes. Podo acusar e acuso seriamente ao profe Juan de obrigar a rapazada a correr e saltar, e máis de obrigalos fachendoso e todo o cheo a aprender a xogar o condenado fútbol gaélico. Xa metidos en fariña, eu acuso a directora de mandarnos debusar cousas para decorar a escola. Podería aínda seguir a acusar a máis sentiña, porque tamén os cativos teñen as súas cousiñas. Así que acuso os alumnos de sexto e de quinto e de cuarto de comportarse fatal cando van ver algún acto. Podo acusar a máis xente de facer falcaturadas, pero non quero cansar as persoas aí sentadas. Remato xa o meu relato pedíndolle a concorrencia que actúe neste caso con un pouquiño de clemencia. El debeu pensalo antes e non facer sufrir aos rapaces. Pensando todo con calma, chego ben á conclusión que realmente estes feitos non merecen o perdón. Conclúe, pois, este xuízo condenando a Ollomán. Condenamos este meco a sufrir un gran tormento. Recibirá un bo baño con globos cheos de auga por ter feito sufrir tanto a toda esta rapazada. Como todo rematou e o castigo está claro, pode o acusado se quere comentar o seu legado. Neste momento, debería ler o meu testamento. Nada lle deixo a ninguén, porque non hai que deixar, pero si quero falar, escoitademe un momento. Non sufrades, logo acabo, non vos entreteño nada. Sei que non o fixen ben, pero a intención era boa. Eu só quería facer que a rapazada pudese ver que poden pasalo ben sen internet nin chat nin pecho. Toda a miña vida levo mirando que os rapaces só saben divertirse mirando as redes sociais. Non caí na conta de que coas redes perden o tempo que é moito mellor pasar xogando cos que temos preto. Agora de correndo, as sobremesas esperan, orellas, flores, illoas, todos son moi saborosos. Aproveitar o momento e comer o que vos
poucas horas. Rematado este xuizo, facede caso ao condenado.